O 9 de xuño celébrase as eleccións ao Parlamento Europeo. Votar é unha das formas máis importantes de garantir os nosos dereitos como cidadanía. Con o noso voto priorizamos a loita contra a pobreza, a exclusión social e os discursos de odio. Desde a Fundación Ergue Integración animámoste a exercer o teu dereito a votar para contribuir na mellora social, laboral e das vidas das persoas máis vulnerables. A Unión Europea é vital para frear os discursos de odio, a xenofobia e racismo, que poñen en perigo os dereitos de moitos cidadáns e cidadanas. Este 9 de xuño, vota.